O adestrador do Xuvenil de SD Chantada, Adrián Méndez, sumará outra dedicación dentro do clube e será tamén o coordinador do fútbol base da SD. Unha decisión que non lle custou tomar. Desde o clube propuxéronme dúas funcións basicamente para o ano para a temporada seguinte, que é a coordinación do fútbol base e adestrar o xuvenil A, non? Bueno, é un poquinho unha línea continuista. Eu xa estaba adestrando o equipo xuvenil a última temporada e media, entonces eles estaban contentos co meu traballo e eu obviamente estou contento traballando para un club como ese de Chantada, na que realmente ves que o teu traballo ten valor, porque despois os rapaces sí que chegan a xogar en categoría senior e demais. Entonces era fácil chegar a un entendemento e simplemente, máis que a negociación, foi falar un poquinho as cousas como iban a quedar estruturadas para o ano seguinte. Entonces voume encargar desas dúas funcións, adestrador xuvenil A e coordinación deportiva do fútbol base. Máis responsabilidade e máis traballo, pero que acepta con gusto. Cando alguén fai algo que lle gusta, pois sempre é máis fácil dar un poquinho máis, non? Entonces eu, estando no clube que realmente sinto, entonces creo que é un traballo que é fácil desempeñar pola miña parte, en canto a ter esa vontade de facelo, non? E nada, a parte, o equipo de xuvenil A, intentar unha vez por todas ao mellor acercarse si que dar un pequeno salto competitivo, acercarnos a loitar pola Liga Galega, aínda que non sea o obxectivo principal, pero sí que con as medidas que estamos a tomar con estes dous equipos facilitaríanos un poquinho as cousas nese sentido.